Pois moi bons días a todos e todas, autoridades académicas que me acompañan nesta mesa. A miña esquerda, darlle a benvida e as grazas por estar aquí ao vicerreitor de Transformación Digital, a Gumersindo Feijóo, e a miña dereita tamén darlle as grazas ao director do Servizo Galego de Normalización Lingüística, a Manuel Núñez Cingala. Pero, por suposto, moitas grazas a todos e todas, alumnado, persoal da comunidade universitaria de políticas que estades hoxe aquí acompañándonos pois nun evento especial, nunha primeira estrea do podcast Voces da Polis que se está agora mesmo emitindo en directo a través da canle de YouTube da USC. Neste sentido, quixera comenzar agradecendo non só a presencia, sino tamén o apoio institucional, tanto por parte da Vicerreitoría de Transformación Digital, que grazas a ela temos esta conexión e este enlace para poder estar emitindo en directo. E, por suposto, tamén a axuda, a subvención que recibimos por parte do Servicio de Normalización Lingüística en aquelas actividades que fomentan, que promoven o uso do galego e que tiveron, saben tamén financiar, subvencionar a ciencia política tamén se fala e escribe en galego, que é o título do episodio deste primeiro podcast que emitimos en directo. Trátase dunha iniciativa que está liderada de maneira exclusiva por os alumnos e alumnas de políticas, as que lles agradezco tamén o compromiso, o voluntariado que trae consigo durante estes 3 meses, porque acaba de sair adiante esta iniciativa, o traballo e o esforzo. Animo a moitas máis alumnas e alumnos que tal vez agora estamos rematando o curso, pero a inicio do que ven, que se lles gusta este formato do podcast, se lles gusta debatir sobre ciencia política, sobre a política en xeral, que se animen tamén a anotarse e a participar en Voces da Polis, que é o nome que escolleron entre todas e todas para o podcast do noso centro. Ben, tamén quero agradecer de maneira especial o traballo técnico e de formación do noso David Sobrino Platas, que o temos ali no control de emisión e no control de son, que durante estes meses nos axudou, en primeiro lugar, a formar ao pequeno grupo de voluntarias e de voluntarios e agora no apoio técnico. Por suposto, un recoñecemento tamén especial ás persoas, aos profesores, profesoras, moderadora e alumno que participan no podcast A Ciencia Política tamén se fala e escribe en galego. Refírome a Natalia Paleo, que a temos aquí, a Alejandro Herreras, que é o alumno do grao de Ciencias Políticas, a Irene Loureiro, que é a alumna de máster de Goberno Local, e a Abraham Barral, profesor tamén desta casa. Grazas por participar, grazas por facer posible este proxecto. Ben, nos últimos meses tamén están aquí compis e membros do equipo de canal. Estivemos traballando na redacción do plan estratégico do centro. Temos un borrador que xa foi enviado á Vicerreitoría de Titulacións e dentro dunha das liñas de traballo, liñas estratégicas que recollemos o compromiso por o uso e o fomento do galego nas aulas, na investigación e no uso como un dereito a usar a nosa lingua propia. Neste sentido, hai moitísimo traballo por facer, moitos desafíos que abordar, sobre todo ante os baixos niveis todavía de uso do galego, tanto entre o profesorado como o alumnado. E neste sentido, a actividade de hoxe pretende ser unha modesta contribución a axudar a fomentar, a facer un poquinho máis doado, máis normal o uso da nosa lingua propia. Creo que entre todos e todas debemos traballar para reverter esta situación, que eu creo que é unha situación que hai que sinalar que é negativa, que é preocupante, e que temos que apostar por políticas lingüísticas que poñan a nosa lingua, o galego, no centro. E por eso tamén animo, xa que está aquí o vicerreitor, a que continuemos traballando nesa liña futuro para que os vindeiros podcasts, non só este episodio, sino en todos, puderan ser de maneira natural e normal en galego.
nada máis, non me quero enrollar, agardo que vos guste a experiencia, que vos guste o episodio, grazas a todos e todas, e paso en primeiro lugar a palabra a Manuel Núñez Cingala. Moitas grazas. Pois nada, moitas grazas, benvidos, vou ser moi breve, e cando viña para aquí pensando un pouco que podía decir, pois acordoume que eu creo que foi a primeira campaña de normalización lingüística que se fixo na universidade nos anos 90, principio dos 90, que probablemente xa ninguén recorde, polo menos os máis novos, porque algúns non nacerades. Se alguén recordará polo lema de En galego que ti queiras. E esa campaña empezou con uns cartéis que só poñían en moi grande, nunha frase moi grande, pensa en algo que non poidas facer en galego. Eso era, enchimos a universidade con cartéis que poñían eso, non estaba asinado por ninguén, non se sabía. E bueno, despois ofreceros algúns exemplos de cousas que non se poden facer en galego, por exemplo, falar cun pastor alemán, cousas máis ou menos absurdas, así, para ao final concluir que en galego podía facerse calquera cousa, non? E, por suposto, pois a ciencia política tamén se fala e escribe en galego, galego é unha lingua como calquera outra, e todas as linguas son, e iso é algo que os lingüistas non acaban de comprender aínda moi ben, pero todas as linguas que existen son moi similares nas súas complexidades, nas súas potencialidades. Calquera lingua serve para falar de calquera cousa. Ora, iso sí, o que exixen as linguas para falar do que sexa é compromiso dos falantes, porque, ainda que pareza unha cousa moi simple, é moi importante. As linguas viven na boca das persoas que as falan. As linguas perviven porque hai un pobo que lles ten lei e que as usa. Se ese compromiso se perde, as linguas poden chegar a desaparecer. Por eso ese compromiso é importante e é algo que constituye un pouco o labor de la normalización lingüística, non? Fomentar ese compromiso.
Gustaríame moito saber cal é a vosa perspectiva sobre a acollida que tedes nas aulas sobre ser profes que imparten en galego, remetíndonos moito tamén os datos de que a gran maioría seguen sendo en outras linguas. Vedes unha boa acollida, vedes cambios nos últimos anos, contade. Se queres algo a empezar ti, Natalia. Vale. Bueno, como che decía antes, chegou un punto antes de ser profesora no que decidín non plantexar o debate. Eu non plantexo nunca nas aulas vou a falar galego, que vos parece que falen galego, como vos senta eu ese debate. De feito, vivino como estudante e perdía sempre eses debates, non? Entonces, o sea, non o plantexo. Eu, de forma xeral, penso que está ben acollido, de forma xeral, vale? E penso que é positivo, que reforza pois os posicionamentos, non, que poden ter alumnado, como explicaba Alejandro, que tú como profesora non podes saber se hai alumnas e alumnos que precisamente están nese proceso, non, de estarse plantexando que lles gustaría pois eso, falar galego, e polo tanto sei que é positivo para ese alumnado. E despois o que si noto nos últimos, bueno, non levo tampouco tanto tempo, non, na universidade, no 2018, sí que noto que nos últimos anos, na medida en que se está internacionalizando, non, pois eso, a nosa universidade e fundamentalmente os másters, sí que teño notado nalgúnas ocasións, pois, bueno, pois, preguntas de, pero tú vas a dar las clases en castellano, en galego, pero van a estar todos tus apuntes en galego? Claro, teño que explicar, pois sí, van a estar tal e como se establece na miña guía docente, vou dar as clases en galego, o meu material propio, que xenerosamente comparto, está en galego, pero non vos preocupedes, porque, por desgracia, ser unha lingua minorizada, toda a bibliografía vai a estar en castelán ou en inglés, e vades a ter moitas posibilidades para seguir a materia. Trato de facelo da mellor maneira posible, nalgúnas ocasións incluso recomendando, non, pois que é unha oportunidade pois estar aquí, que haxa unha lingua como galego que poderían aprender, non, que lles abre pois outros horizontes, e que hai moitos cursos, non, e posibilidades para aprendelo e aproveitar da mellor maneira posible a estadía pois aquí na nosa universidade. Sí, totalmente. Bueno, eu creo que comparto máis ou menos todo o que acaba de comentar Natalia. Diría que, por matizar algunhas cuestións, non, ou por ampliar algunhas ideas, falta unha palabra que eu creo que é crítica da ciencia política, que é de implementación, porque cando ve os datos por arriba, como decíamos antes, creo que nos decías o 64% daqui na facultade, non? Bueno, o papel aguanta moitas cousas. Logo está tamén a realidade, porque a percepción do alumnado, e é unha mágoa que non se nos pudiera quedar un poquinho máis Alejandro por aquí, porque a verdade é que deixou 3-4 cousas que tomei nota para ir comentando, nos fala de que ao final os contidos están no idioma no que están. E aí nós tamén temos algúns problemas como docentes, que nós ao final partimos dunha literatura que é existente, co cal, se queremos que este disponible en outro idioma, temos que asumir un custe nós que é a de traducila. Eso sempre é un elemento que é disuasorio por unha cuestión de sobrecarga de traballo, que non vamos a falar hoxe dese tema, pero está relacionado. Entón, pasar determinados textos ao galego implica un sacrificio persoal, xa non ni siquiera laboral, sino persoal, porque eu podría traballar perfectamente co texto sabendo que o noso estudantado é perfectamente competente en ambos idiomas, e en inglés e en outros idiomas que podemos suministralles material, non? Co cal esa é unha das primeiras cuestións. Logo está, e matizo algunha historia, non? Isto é un pouco cherry picking, non? Escoller así os casos, pero bueno, ao final traballamos tamén con esa sensación. Eu noto tamén que o alumnado, o estudantado, perdón, que fala en galego depende das facultades. Antes tamén dabades algúns datos, non, sobre o emprego do idioma en distintas áreas de coñecemento, neste caso, pero que tamén se traslada ao final aos centros, que ao final é onde está o movimento, non? E eu noto, por exemplo, xa pasei por 4 facultades, co cal vou vendo centros, que políticas quizáis, contrariamente ao que eu pensaba inicialmente, donde menos se fala entre o estudantado, e diría que tamén en ocasións, polo menos nas conversas máis formais ou en clases e demais, entre o profesorado, por outra parte, en sociais, que é onde me movo eu. Levei unha sorpresa, por exemplo, con economía, que se fala bastante máis galego do que eu estive vendo en xeral, tanto entre estudantado como entre profesorado, sobre todo dentro deste último.
tamén noto un declive. Eu creo que hai un declive importante. Decía Alejandro que hai unha certa idea de persoas aliadas, non, do galego, é dicir, si que hai máis, eu creo que quizáis respeto ou non minusvaloración, se o queremos decir así, de quen emprega o galego. Ao mesmo tempo o emprego non sube, o emprego real, a sensación que teño é esa, senón que decae, ni siquiera se estanca, senón que decae. E por outra parte, atopamos, eu creo que o perfil desas persoas que, cando ti falas en galego, como docente, falan en galego, alumnado, estudantado, estou falando. E que fan o esforzo de intentar falalo e de que no que ven unha vía para poder empregar ese idioma, van, sen ningún tipo de medo, ainda que metan mal o pronome ou tal. Xa tivemos presidentes da Xunta de Galicia que falaron peor, non pasa nada. E non hai ningún problema. Onde quero chegar é a que se ti abres esa ventana de oportunidade, que é outro punto que nos gusta moito, a xente vai detrás, porque hai vontade, eu creo que sí que hai esa afinidade ou boa valoración que decía antes Alejandro. Pero non ten logo unha continuidade, ou a sensación que teño é que remata no que sona o timbre, por decir de unha maneira, no que remata a sesión, a cousa queda parada, e que ao final vemos o de antes. Nós temos unha función que é a de normalizar, ou ese é o meu punto de vista, normalizar o emprego do galego dentro do ámbito académico, pero fora dai nos falta moitísimo máis respaldo para que eso acabe de ter unha impronta de cambio. Creo que existen historias de éxito en canto a, non digo cambiar de idioma, pero sí normalizarlo e poder empregalo indistintamente polo menos, non? De alguma maneira, e desde logo non telo en pouca estima, que eso xa me parece unha postura pues deleznable, e o digo con esta contundencia. Pero logo notas iso, e eu vexo tamén, falando da xente que vende Erasmus, non? Que ao mellor son as persoas que lóxicamente teñen máis dificultades aparentemente. E o primeiro que lles digo é que pon aí a docente, porque ti a vas a empregar como estudante para exixir que se cumpla o que está aí. Pon galego. Pois a vida é así, as normas están feitas para cumprilas e eu tamén teño que cumplir co que pon aí, co que ti queres, porque logo queres que a asistencia conte e isto tal, e isto cual, e isto se avalíe desta forma concreta. Entonces, esa é a primeira, non lle digo así de frontal, non? Lóxicamente. E logo están as segundas ideas, que ti te vas a enriquecer, non? Como decía antes Natalia, eu creo que ese é un punto moi forte. Hai utilidades dun idioma, aparte da cuestión sentimental ou a cuestión da identidade cultural, que para mí son os primeiros argumentos, pero entendo que para alguén de fora pois non teñen por que serlo, lóxicamente, terá os seus. Pero o feito de esas pontes que tantas veces se ten falado que nos leva a atender co portugués, por exemplo, coa cantidade de falantes que temos no mundo en portugués e a facilidade que temos sin estudalo sequera para comunicarnos, diría que o 90% das ocasións con éxito, sin ter ningún tipo de esforzo mental sequera, non? Toda esa serie de cuestións eu creo que teñen que estar enriba da mesa. E eu a miña experiencia coa xente de fora é mayoritariamente moi positiva en canto a aceptación do galego. Moi positiva. De feito, diría que máis que coa xente de Galicia ou de España, honestamente. Tiven máis problemas en ocasións con xente de outras partes de España ou de Galicia, insisto isto para que tampouco pareza que fora da meseta ou tal, non vai por aí, sino polo feito de que a xente de fora ven máis convencida de aprender e de integrarse. A sensación que teño sempre é un pouco esa. En relación a isto, creo que a clave é si veñen ca información previa de que aquí existe unha lingua propia e que a docencia se pode facer tanto en castelán como en galego. Por lo tanto, é moi relevante tamén esa función de difusión, non? Entre o alumnado que quere vir a estudiar aquí, que teña claro, que se sepa, que teña acceso á información de que na USC, Universidade Pública Galega, conviven o galego e o castelán e que, polo tanto, van a recibir a docencia en ambas linguas. Entón, se esa información está clara, as expectativas que as que chegan xa están tal. O problema é cando veñen con as expectativas de que van a recibir a docencia ao mellor en castelán e se atopan con que hai dous ou tres profes que lles fan a docencia en galego. Claro, nesas situacións é máis complicado. Tamén, por matizar unha cuestión, hai que decir que ante a xente que ten necesidades, lóxicamente, en todo momento, e entendo que no teu caso será igual, digo para que non pareza aquí que vamos de reaccionarios, eu traducín temario a inglés íntegro. Logo non veu nin a exame. Pero bueno, traducín temario a inglés íntegro para facilitar a comprensión e busquei materiais en inglés especificamente para persoas que viñeron aquí e que o primeira semana se os costaba moito e non te preocupes que vamos capeando, xa te acostumarás, non hai ningún problema.
e se lles das empresas alternativas, se lles ofrecen titorías gastando outra vez o tempo persoal de cada un, en moitas ocasións, porque exceden as horas que temos asignadas para todas estas cuestións. Digo porque tamén non deixamos estas persoas tiradas no caso de que non sean capaces. Que digo eso, por exemplo, eu este ano proporcionei materiais en castelán e en galego porque había esa demanda, non? Nunha clase maioritariamente pois estudiantado que viña de fora. Entón, digo isto e ao mesmo tempo sí que é verdad que lle recomendo que aprendan galego, pero facilito, evidentemente. Pois o que podemos ver é que recollemos unha boa vontade tanto por parte do estudantado como do profesorado, pero tamén recollendo o que nos decía antes Manuel Núñez, pode haber vontade, pero a lingua perdura se nós a decidimos falar no noso día a día. Entonces quería seguir tirando un pouco polos desafíos que empezabades a comentar, de tempo, e tamén pensando no resto de vosos compañeiros e compañeiros, tamén recollendo que nos decía Alejandro de que lle imparten as clases en galego, pero saben que esas persoas imparten as clases en castelán, pero saben que esas persoas falan en galego e logo as cousas resolves en galego. Que pasa aí para que non se tome esa decisión de que a docencia sexa en galego? Dices outros compañeiros? Outros desafíos máis alá do tempo, faltan recursos, falta comodidade, faltan apoios institucionais. A ver, eu creo que tal e como está a nosa lingua, para desempeñarte en galego en todos os ámbitos funcionais e especificamente no profesional, ¿no? Que é o noso ámbito como profesores, profesoras, ten que haber un compromiso, ten que haber un posicionamento político e un compromiso político. Senón, sendo como é unha lingua minorizada e dominando como domina o castelán, as clases basta desempeñar ou basta a comunicar en castelán, se non hai ese posicionamento político. Esa para min é tal como iso, non sei. Eu creo que hai pouco que rascar, non? O que acaba de decir Natalia, eu creo que é bastante lapidario nese sentido e ao final hai moito de paz e pendes, de que sempre se fixo así, por unha parte, por algúns compañeros ou compañeiras que teñen xa todo preparado nun idioma, en primeiro lugar, entendo, estou especulando un pouco, pero entendo que tes ese traballo pois xa realmente feito nese idioma e todo o demais implica un sacrificio extra a parte do que ti precisarías para poder desenvolver unha docencia de calidade, ou seja, que non o discuto por idioma, por suposto. Entón, claro, por que eu que estou cómodo ou cómoda con unha docencia que teño ben preparada, que teño actualizada ao mellor nun idioma concreto, que os materiais están no idioma no que están, porque están para todas as persoas que estamos aquí, están todos nos idiomas que están, que son inglés e castelán, para o que traballamos de forma habitual no noso contexto, e co cal romper esa dinámica sexa un sacrificio final de horas, como decíamos antes, pero tamén de vontade, é dicir, para qué? E o para qué, ao final, a resposta eu creo que é o que di Natalia, é dicir, por que vou a facer ese esforzo si veño de antes, non? Si estou empezando de cero é distinto, digamos, a trayectoria, cambia. Pero falando un pouco do corpo de docentes, non? Que temos aquí, ou que podo ter eu noutras facultades, por exemplo, planteome un pouco neses términos. Que me incentiva a min, como persoal docente, a decir, vale, pois, se teño un temario nun idioma, o paso a outro. Por qué? Se me ocurre un pouco iso, non? E cando falamos de incentivos, bueno, o cambio agora das horas docentes equivalentes, non? Por exemplo, que se ven para implantar para o curso que ven, se non me equivoco, e que pois pon en valor, digamos, o puntúa un pouquiño máis de, se é discriminación positiva, non? Como formato de medida neste caso, para valorar máis as horas dadas en galego. Creo que eso tuvo algún efecto, ou eu o percibín así nos últimos PODs, na asignación de materias e de linguaxe das materias para o curso vindeiro, pero, bueno, tamén lanzaría un pouco outra vez a alerta na implementación, é dicir, unha cousa, como decíamos agora, é o que figura no programa docente, outra cousa quizáis é o que sucede despois. Aí unha proposta miña, que as enquisas da USC empecen a servir para algo e, por exemplo, se pregunten que idioma se dá e se lle pregunta ao alumnado, quizáis. Podería ser unha maneira, que non digo que sea a máis prudente, pero porque ao final son percepcións, pero creo que quizáis empezar a ver que contrastar un pouco a información, non? De alguna maneira. Eu digo de forma constructiva, que entendo que non é doado e que temos tamén unha inercia moi grande nas enquisas, pero bueno, creo que eso sería algo tamén importante, porque ao final podemos facer un brindis ao sol.
e convertir o de, sí, ahora os programas docentes están o 75% en galego que se vai impartir. Que realidade é esa? O sea, calquera persoa que pase por aquí diría, pois debe vir nun mundo paralelo como os de Marvel, máis ou menos, porque neste mundo desapareceu a Terra e neste falan todos en galego, polo que sea. Entonces, creo que hai que compaxinar un pouco as dúas cuestións, non? E creo que se están dando pasos positivos nese sentido dende a institución, e tamén o quero poñer en valor, pero creo que tamén hai que intentar facer un control logo posteriormente diso. Non sei se queres añadir algo, ou senón, recollido o lado docente, pois tamén quería aproveitarvos para preguntarvos, tendo en conta de que a ciencia política tamén se fala e se escribe en galego, pois nese ámbito máis científico, cal é o uso que lle dades, se credes que o galego ten realmente ese recoñecemento de tamén en lingua científica. A miña valoración é absolutamente negativa, evidentemente. No ámbito científico, na parte investigadora, pois non podes decidir como faz, por exemplo, na docencia, ese posicionamento legal no ámbito científico. Para darche un exemplo, eu creo que non me equivoco se digo que non teño ninguna publicación, bueno, teño un libro en galego, a miña tese, que a traducín ao galego, vale? Porque a tese, finalmente, a pesar de que me doeu, non? Moito, fixena en castelán, bueno, por como estaba enfocada, non? E porque tamén había unha codirección polo tribunal e tal, fixena en castelán e logo traducino ao galego. Pero, por exemplo, eu penso que teño 3 publicacións en catalán, vale? Eu vivín en Cataluña e falo e escribo en catalán, e teño esa en galego, que foi o libro que foi tamén un empeño, non? Xa que a tese iba en castelán, en que o libro estivese en galego. É prácticamente imposible, ou polo menos moi difícil, ou polo menos para min é moi difícil poder ter produción científica en galego, e é moi triste, decepcionante, e ao final, bueno, repercute no que explicaba Alejandro, non? De que non haxa efectivamente artigos, material en galego, pero que non hai forma de producir, non hai revistas académicas en galego, e as editoriais que se poden focalizar na ciencia política, pois son as que son. Entonces, non hai tampouco convocatorias de proxectos de investigación para, polo menos, producir proxectos de investigación en galego, non? E poder, pois eso, pensar e facer un proxecto de investigación en galego, pois non. Teño participado algún en catalán, pero en galego non. E logo despois eso, o rol tamén das institucións, porque, por exemplo, pois eso, en Cataluña faz unha publicación académica, bueno, pois hai a institución pública que vai a favorecer de que esa publicación vai a estar ao mellor en castelán, pero sempre vai a estar en galego, e, por lo tanto, vai a estar nos dous idiomas. Bueno, pois para que naide se vaya despois queixar de que non teña a máxima difusión, vai ter a difusión en todo o Estado, pero tamén a vai a ter, e vas a ter na lingua propia de Cataluña en catalán, non? Aquí eso non, eso polo menos eu non o viví. Entonces a miña valoración é moi negativa, claro. É un ámbito funcional na que non me poido desempeñar en galego. Podría quedar calado e diríamos o mismo, pero matizo outras dúas situacións, non? Debo propoñer máis exemplos, aparte de estar 100% de acordo co que di Natalia, porque as cousas son como son, non? Eu creo que aí non hai tampouco nada máis que defender a posición contraria, por moito que alguén queira decir que non se pode facer ou que sexa. Eu o encontronazo con traballos académicos propios de facer en castelán o tive no TFG, porque iba asociado a un proxecto de investigación naquel momento e facía falta transferir os resultados de forma inmediata. Foi en castelán o TFG naquel momento, traumáticamente para min, moi traumáticamente para min. Prometíme que iba a traducir, mentínme, non o traducín a día de hoxe, aínda que sí que o fun canalizando por outras vías, non? Posteriormente. E foi a última vez que fixen un traballo que dependese de min en castelán. A partir de aí, tanto o TFM como a tese, que é realmente o que máis cariño lle teño e de máis valor publicado en galego, foron realizados, como digo, neste idioma. E aí se acaba a miña última publicación en galego. Esas son as miñas publicacións en galego académicamente potentes, vamos a decir. Non teño que eu lembre agora mesmo ningún congreso, sequera, bueno, o mellor algún aquí
en Galicia, quizáis en galego, pero diría que son máis anecdóticos que outra cousa e non son os que máis me puntúan tampouco na carreira académica, por outra parte. E todo o demais está, pues, basicamente en castelán e en inglés. De feito, como lle pasaba a Natalia, eu teño antes artigos en portugués, que é o máis próximo quizás ao galego, como che pasaba a ti co castelán, quizás, non? Por estar publicados en revistas brasileiras que se encargan de facer a traducción, por exemplo. Co cal, ese é un contexto de marxinación absoluta. Creo que a definición sería esa. Porque realmente existen, porque sí que existen algunhas revistas que ao final nos temos que mirar, a pesar de todo, que sean Scopus, JCR, estes indicadores de impacto que nos avalían e nos miden e marcan a nosa trayectoria, porque senón non vamos para adiante, e iso para min sería peor para o galego, que xente como a nos non siga adiante a súa trayectoria académica é peor que non se publique en galego, porque logo temos un mundo máis alá e máis posibilidades de surtir tamén cambios na sociedade, ou así o vexo eu, pero ao mesmo tempo leva a que durante polo menos unha fase da tua vida non podes publicar en galego. E eu diría así de taxativo, porque que non podes publicar en galego se queres que o teu traballo teña valor. E iso é moi triste, e eu creo que ese é o relato, pois, de toda a xente que, como a nós, pretende traballar e escribir e falar e ciencia política, socioloxía ou calquera disciplina, porque isto se pode falar de calquera disciplina, en galego. Mentres isto siga así, nos temos unha estructura que non é que non prime o galego, sino que o discrimina. Eu creo que, insisto, non me estou enfadando, pero creo que se entende perfectamente que a situación é moi crítica neste ámbito. Bueno, pois unha mágoa realmente o que nos comparten. Tamén me parece un exemplo de que, aínda que exista a vontade de falar en galego, e aínda que sí sea certo que todo se pode facer en galego, a esa resposta de que non se pode facer en galego, se ao final o contexto e as consecuencias por usar a nosa lingua te van a perxudicar porque sintes que non está valorada, ao final decides facer ese cambio. Con isto tamén vinculo coa seguinte cuestión que traía, é que para vos ten un impacto específico ou un valor que impartadas as clases en galego e que a ciencia política se fale, se escribe en galego? Sí, bueno, para min é moi importante poder dar a docencia en galego e bueno, e estou contenta, non, de poder polo menos facer esa achega pois a ciencia política, non, tendo en conta pois como está a lingua galega, non, actualmente, tendo en conta pois eso, como vai cada vez decrecendo máis o seu uso e máis especificamente en algúns ámbitos funcionais, como pode ser a universidade, poder contribuir e desempeñarme, non, en lingua galega, pois para min é importante, non, e penso que repercute positivamente nesa parte do alumnado que queira facer o cambio ou que resista tamén, non? Non sei, ademais teño dous nenos pequenos, non? Criados como galego falantes que resistiron en galego pois hasta os 7 anos, que chegan á escola pública e automáticamente empezan a falar castelán, non? E na escola pois acaban desempeñándose en castelán, e a pesar de que son conscientes de que están facendo eso, non? Pero bueno, o entorno non son nenos e non queren ser entre 25 que falan en galego. Polo tanto, é moi importante, non, levado a este ámbito da universidade, pois que o profesorado, non, como posibles referentes, pois falemos en galego e contribuamos, bueno, pois a que esa minoría, non, porque vamos, sempre somos unha minoría, pois bueno, pois eso, se vexa reforzada, non, e que vexa, pois eso, que hai profes que sí que se falan en galego e que desempeñan, non, a ciencia política en galego. Penso que é fundamental. A ver, eu creo que xa no que levamos, e non levamos moito falado, ou mellor si xa non estamos enrollando moito, xa saíron dous casos de dous docentes ou dúas docentes que foron relevantes para que se falase en galego. Alejandro nos decía tamén que había docentes, non, que polo feito de motivaron que el se puidera de alguma maneira tamén sentir pois máis respaldado, non, por decir de alguna forma, a empregar este idioma. Eu creo que esa figura, a figura do docente, con todo o desprestixiada que pode estar no século XXI, que non é pouco, segue tendo un papel, eu creo que relevante nese sentido de darlle de alguma maneira estatus tamén ás cousas, non? E eu creo que ese papel
tamén o temos que seguir sostendo aquelas persoas que estamos concienciadas con esta cuestión e o feito de estar, solamente o feito de estar, eu creo que marca unha diferencia moi notable, me atrevería a decir. A partir de aí, e o lazo co que decía antes, por iso tamén eu vexo a veces as cousas como medios para un fin. Eu creo que, e ao mellor me engano a mí mesmo outra vez como fixen co CFG, non? Teño a sensación ou teño a expectativa de unha vez que eu estou estabilizando, non? Neste momento, ou ainda me queda pois, un treito, eu valoro escribir máis en galego unha vez estabilizado, con independencia do valor. Digo de valor porque antes decías valor. Eu sei o que vale a miña produción científica, non teño ninguna dúbida do que vale. O que non sei, bueno, o que tamén sei, pero sei que non valora, é o que fai pois, a ANECA ou a ACSUG ou outras institucións de calidade científica que sitúan as revistas en distintos lugares, que non ten nada que ver coas revistas que sean mellores ou peores, podo estar de acordo, pero non van a valorar obras que estean en según que tipo de revistas, que son aquelas as que mellor sí que podo publicar en galego, por poñer un exemplo, ou aquelas editoriais, no caso de que falemos de libros ou outros formatos. Co cal, eu asumo que se quero facelo desa maneira, terei un custe persoal e profesional de alguma maneira e me sairá pois, doutra serie de horas que terei que destinar, pero o asumirei con gusto, chegado o momento. Que pasa que hai que racionar, digamos, un pouco na carreira de cada un ou cada unha. E logo creo que sí que temos un papel moi importante. O sea, retomo o que decía ao inicio, non? Se nós non o vemos, o sea, como estudante, non? Se ti non ves que o que ti estás estudando ten continuidade de alguna forma nese idioma, o normal, por unha lógica de masa, unha lógica de peso crítico dentro da sociedade, é que se vaya pouco a pouco desintegrando. Por qué? Porque deixa de ter sentido. As linguas, como as culturas, son elementos vivos, e como elementos vivos falecen, ou poden falecer. Co cal, na medida na que ti non permites que eso teña unha trascendencia e unha trayectoria, limitas as posibilidades de supervivencia do mesmo. Co cal, o feito de estar, como decía antes, é extremadamente importante, e o feito de existir e manter tamén ten ese peso crítico. E o levo a algo menos, quizáis, denso. Teño moitos compañeiros e compañeras de Vigo e de Coruña que cada vez que me xunto con eles din agora podo falar galego como excusa para, e agradecen que haxa persoas coas que poden comunicarse en galego, porque o resto da súa vida non o poden facer, entre aspas, de novo outra vez. Isto non quer dizer que non poidan, sino que non teñen o espacio como para facelo coa tranquilidade de que, primeiro, estás cunha persona que entende perfectamente ese idioma e non te vai a xulgar, e eu creo que ese é outro factor social crítico, volvendo a retomar o de antes, e logo a outra parte é que entenden que ti o falas ben porque o falas moito, craso error, pero máis alo diso, entenden que vas a poder incluso axudarlles e que poden entrenar contigo e adestrar contigo como se fose unha especie de pois, clase da escola de idiomas, por poñer un exemplo. Isto me sucedeu na miña vida privada infinidade de ocasións. Digo porque son dous roles distintos, o de mostrar estatus, pero tamén o de normalizar e posibilitar un emprego desa idioma, non? Sexa cal sexa, neste caso galego. Máis alá do vosso importante papel, credes que a universidade ou as institucións deberían ou poderían facer máis para mellorar esta situación que nos comentades? Claro que a situación agora mesmo é tan de emerxencia que efectivamente as institucións, todas as institucións públicas, non, deberán estar pois facendo todo o posible para revertir a situación, non, e promover esa normalización do galego. A mí parece, por exemplo, que iniciativas como esta, pois que son moi positivas e necesarias, os cursos, non, por exemplo, de dereitos lingüísticos que eu mesma fixen que se fan dende o Centro de Linguas da USC, tamén me parece importante porque, a pesar de que teñas un posicionamento, pois, si, axúdanche, non, a seguir empoderada e a ter claro o que dice a normativa, como abordar bueno, pois esa relación co alumnado, sobre todo neste contexto de internacionalización. Pareceme que é importante, como decía antes, que a institución, neste caso a USC, debería fortalecer esa función de informar, sobre todo ao alumnado que ven de fora, de que Galicia ten unha lingua propia e que na USC se utiliza esa lingua, se emprega esa lingua, e despois de cara ao alumnado noso, pois habería que pensar políticas que axuden, non, a
bueno, a alumnado como Alejandro, non, que contaba, non, que chegaba ao USC con ganas de facer ese proceso, pois pensar que actuación se pode levar a cabo para facilitar e axudar a que ese proceso se produza, e tamén penso xerar espazos de debate, non, sobre donde podamos discutir, non, e abordar cal é a situación do galego, en xeral e cal é a situación do galego na ciencia, non? E como politólogas e politólogos, pois eso, a situación do galego como problema público, vale? E traballar e como politólogos e politólogas que é algo que nos como decirlo, como que nos concirne, non? E pensar en propostas políticas e como se pode abordar esta problemática para que o galego non faleza, como decía Abraham, porque vamos cara aí. Entón, nese sentido, penso que sí que se pode facer e que hai que facer moito, non? Claro, tamén estamos nun contexto máis global onde as políticas lingüísticas son as que son, non? E que son ademais as que en gran medida provocaron a situación na que estamos. Entonces, claro, sí que é necesario máis actuación, moita máis. Eu creo que Natalia falaba antes do caso de Cataluña, e que me parece quizás un paradigma cara ao que Galicia debería mirar en términos de abrir posibilidades á existencia, e o digo así. Por qué? Porque ao final ese esforzo que se facía nese contexto, ou que se fai, non? Nese contexto, porque a produción científica estea a disposición das persoas no idioma propio, eu creo que aquí é unha das primeiras medidas que habería que tomar de urxencia, e vamos tarde como sempre, pero e non sei se fará, polo que decía Natalia agora, que non é a tendencia, non é a liña, digamos, de políticas lingüísticas que temos neste momento, polo menos, aínda que entendo que empezan a verlle as orellas ao lobo, non sei cantos asustarán. E logo está o feito de que, máis aló das propostas que decía Natalia, dos debates que hai que ter e da visibilidade, do recoñecemento que hai que darlle, non? Por outra parte, creo que tamén as cousas pasarían por poñer cartos. E estamos no mundo capitalista no que estamos, tampouco nos podemos esquecer disto. Que te vai facer falar en galego ou escribir en galego? Que os proxectos que financia a Xunta de Galicia, por exemplo, exixan que unha parte da produción sexa en galego. Poden facelo. É unha cousa que só hai que poñer unha liña no apartado da convocatoria, non é máis difícil que iso. Tamén que fai que fales ou que escribas máis en galego? Pois teño o caso da revista da Facultade de Economía, que é un Scopus, e que de repente fai que as profesoras e profesores dali poidan publicar nunha revista de prestixio en galego. Esas cousas fan que as cousas cambien. Por qué? Porque ao final nos traballamos cunha visión moi utilitarista en xeral do mundo, e a necesitamos por outra parte porque as regras de xogo son as que son, e nós non temos a capacidade moitas veces de cambialas. En cambio, as institucións sí que poden. Entonces, eu non digo que vayan a facer, pero se a pregunta é que poden facer as institucións, cambiar un pouquiño as regras do xogo. Establecer incentivos nas convocatorias de investigación ou nas convocatorias, por exemplo, relativas á docencia, como falábamos antes, que motiven o emprego do galego e poñan diñeiro detrás ou horas de docencia equivalentes detrás, algo que realmente teña un poso material para ti, porque ao final a xente concienciada vai non facer igual. O problema está en concienciar a xente que non está concienciada. A xente se cree que simplemente por arte infusa e porque vamos a poñer en valor o galego a xente vai a cambiar algo que lle é moi cómodo. Nadie cambia algo que é cómodo porque sí. Eu o primeiro. Non cambio do galego porque non quero, porque me é máis cómodo falar en galego. Así de claro. Me tocou estar no bando pendedor e o que hai. Pero, se queremos facer realmente un cambio que faga que a xente deixe de comportarse como se comporta, hai que darlles algo máis que debates e que reflexións públicas sobre a importancia do galego, porque te van a apoiar, que é o que decíamos antes, van a solidarizarse con toda a situación. Pero nos basta e nos chega no punto no que estamos con solidaridade? Minha resposta é no. Clarísimamente no e no rotundo. Ou se fan políticas máis estructurais e con diñeiro e recursos detrás para motivar a que a xente teña algunha expectativa, ou vamos a seguir dependendo da caridade docente, por decir unha maneira, de que queiramos destinar horas a facer produción e a ler, escribir e debater en galego. Si non hai recursos detrás, café para moi cafeteiros. Seguiremos as mesmas persoas que estamos pulando polo galego, pero non incorporaremos novas voces, que eu creo que tamén é importante, que se incorporen novas persoas.
Pois, bueno, como xa viñades dicindo, creo que é moi importante, moi útil escoitarvos, que vos escoiten, que escoiten tamén a perspectiva do alumnado, pero para intentar pechar pois, con unha visión igual máis ilusionante ou máis positiva, pois fago vos a mesma pregunta que Alejandro, cal sería para vos a situación ideal do galego na ciencia política? Se queres comezar ti agora, Abraham. Bueno, vou falar moito, pero... A ver, para min unha situación ideal é aquela, lóxicamente, de normalización, na que non tivera que estar mirando en que lingua escribo ou falo, que si teño que facer unha cousa en castelán, perfecto, que xa teño que facer en inglés, perfecto, e que si me apetece, quero, me dá gana, que dice el seu Emilio, a quero facer en galego, pois a fago. E que eso non me vai a min a dar máis ou menos valor na miña trayectoria académica. Esa sería a miña situación ideal, onde simplemente non me importase. Ese sería o lugar onde eu quería estar, onde me des igual que idioma falar, porque simplemente sabería que están todos ben e ben recoñecidos e ben premiados, e que teñen o valor que teñen que ter calquera dos idiomas, que é todo. No meu caso, pois, moi semellante, poder desenvolverme en galego plenamente na miña profesión, que neste caso é a ciencia política, non? E profesora da universidade e a parte tamén de investigación. Entón, poder desenvolverme plenamente en galego, que a día de hoxe non poido. Hai cousas que non se poden, como decíamos, facer en galego. Entonces, para min ese sería o horizonte. Pois con estes horizontes, escenarios de futuro, chegamos ao peche deste episodio de Voces da Polis. Agradecervos de novo os que estades aquí, aos que nos estevestes seguindo polas redes. Grazas por facer que este encontro, esta conversa fora posible. Ao longo desta hora, o que tratábamos de facer era poñer sobre a mesa pois as reflexións, os desafíos que nos atopamos, pero tamén plantexar novas iniciativas, novas propostas para pois camiñar un pouco polo que me decías agora, que o galego este normalizado, que poidamos na nosa vida cotiá, pero tamén na nosa docencia, no noso estudo, usar o galego na ciencia política. Porque ao final creo que é unha lingua que pode, que debe e que merece estar ao mesmo nivel que as outras e poder elexila e que teña o mesmo prestixio, digamos. Así que con isto creo que realmente este episodio non termina aquí, senón que queda moito que facer, moito que seguir falando. Creo que falo un pouco por todos, e igual non, que esperamos que isto servirá de algo e que vos invitara a pensar e convertirlo en accións e iniciativas que melloren a situación. Así que iso é todo. Moitas grazas.